había luz, nin había agua, nin había carretera, había que ir buscar agua a caldeiros, ás fontes, os servizos había que ir ás cuadras. Pois a distribución como vedes aquí, o sea, a cociña no medio, despois estaban máis ou menos, para facernos unha idea, as cortes ao redor, tamén para aproveitar o calor, o sea, a corte das vacas aproveitando o desnivel na parte de abaixo e despois do outro lado os xatos, os cochos, toda a facenda. Para dormir, pois había unha alcoba dos patrois, que era o matrimonio máis vello, onde dormía, pois eso, os abuelos e algún pequeno moitas veces, e o resto da xente na barra ou nos trabeiros, aproveitando as partes de arriba. Como eran familias grandes, o primeiro dormías en xergóis de palla para aproveitar o espacio. E despois, cando empezaron a ser un pouco máis pequenas, poñéronse tamén camas. Nunhas había máis xente, noutras había menos, pero a distribución é a mesma. Hoxe a xente sorpréndese porque viviramos cas vacas. E hai xente que vive con un montón de cais ou con un montón de gatos ou con tal. Pois as vacas o que fan é que dan calor. O calor dos animales é moi importante, foi co que sobrevivimos durante siglos, co calor dos animales e do abono fermentando. Tamén a xente se sorprende e pregunta pola cuestión dos olores. Os olores acostumbrámonos en cuestión de 5 minutos, o sea, tú vas a un sitio onde teñan unha planta destas que producen non sei que dices, que mal cheira, pero pasa 5 minutos e xa non te das conta de que cheira mal. Pois aquí igual, seguramente si veis de outro sitio, pois notas os olores, pero os que estábamos aquí. O lume que hai aí, máis ou menos, un pouco máis ou menos, te estabas queimando por delante, a neve entrando por encima da cabeza, cando facía polvorín, borrascas destas fuertes, e os animales pois, dan moito calor. Para que vos fagáis unha idea, máis ou menos a temperatura dentro destas casas era entre 15 e 18 graus, sempre, sempre, igual no inverno que no brao. Claro, eso con outro tipo de cubertas non se consigue porque a palla é moi bon aislante. Ese foi un pouco o motivo polo que en zonas de máis altas, máis frías, se conservaron este tipo de casas como vivendas e noutras zonas pois máis baixas, onde a temperatura non era tan extrema, se foron desfacendo delas antes. O meu abuelo, por exemplo, tuvo en Argentina, el foi ali ganar cartos para pagar deudas e cousas e volveu, e ele era o primeiro que non quería esa modernidade. A partir do ano 94 foi a última, foi a palloza que miña. Antes deso, pois a xente empezou a abrir a carretera, ou abrir, poñer a luz e eso, porque o pueblo tuvo luz antes. Eu acórdome de que tiña unha planta de corriente aí, un salto de agua, e entonces ao abrir a carretera, pois a xente empezou a obrar, porque daquela deixaban obrar, e empezaron a abandonarse as pallozas. Uns iban os outros a axudarlle a que, o outro, e así andaba todo o mundo. Nin había trigo, nin había filetes, nin había nada, nada máis que centeo e toucín e pan, e patacas. E a vivir. É verdad que hoy vives de outra maneira, temos calefacción, temos auga quente, temos lavadora, eu que sei, o que queiras, pero a diferencia, sobre todo nos pueblos, está en que antes había moita xente e agora non hai. E, claro, é o que entristece un pouco e o que fai máis difícil. Se a asociación Teitos, en vez de 5, foramos 15, non nos metía medo nada, non necesitábamos nada, nin a naide. Pero claro, que somos 5, estamos cada un polo seu lado e tal, entonces, pois hai de todo. Hai xente que dice que de alguna maneira lle recorda, sobre todo se son xente que viviron no rural, recorda a súa infancia, porque aunque isto teña coberta de palla e en outro sitio fora de lousa ou así, en realidad a forma de vida era parecida. O sea, que o que nos venden agora como que nos trae felicidade, o sea, a rumba e o lavavajillas e eso non nos la trae, que antes tamén éramos felices.